Témonos que remontar casi 200 anos atrás na historia, 1835, e aquí tiñamos unha casona labrega que pertencía a un señor de Santiago que se chamaba don Luis López Ballesteros, que chegou a ser ministro de Facenda con Isabel II, a raíña Isabel II. Naquel momento estabanse librando en Galicia as guerras carlistas e decidiuse tamén en determinadas cabeceiras de comarca establecer acuartelamentos de tropas realistas, de tropas da raíña Isabel, para defenderse contra as tropas dos carlistas ou dos facciosos. E o ministro Luis López Ballesteros pois decidiu que un bo sitio era aquí fortificar a casa que posuía en Eidián, fortificar a casa cun acuartelamento. Entonces foron crecendo cabalerizas e muralla de arredor da casona, fortificou a casa e chamouse o cantón militar realista de Eidián. De acordo? Durante as guerras carlistas vemos que funcionou. Posteriormente, non sabemos cando, pero seguramente co nacemento da Garda Civil, moi posiblemente sería o momento en que deixou de ter función o cantón realista de Eidián e quedou como unha casa labrega, seguiu sendo casa labrega. Chegados os anos 70, aínda vivía aquí, os anos 70 do século pasado. Aínda vivía aquí xente, pero logo foi quedando no abandono hasta prácticamente quedar na ruína, non? Foi vendido, uns señores de Santiago, un deles creo que está en Tenerife, son 3 socios, compraron para dedicarlo a turismo rural e vela aquí a restauración. Unha restauración moi digna, non? Moi digna. Baixaron toda a duela que había de madeira dos tellados, baixaron a tella, todo o que era aproveitable volveu ao tellado outra vez. Vigas e todo eso que era aproveitable volveu outra vez. Hoxe en día ten restaurante, ten cafetería e ten tamén 12 habitacións, 12 cuartos. 2 delas son suites. Imos ver a cafetería, imos ver o comedor, veremos as troneiras que tiñan para disparar desde o interior, porque era un recinto amurallado e fortificado, non? As ameas, pois, dan idea tamén da fortificación. De todas maneiras, esta é unha casa noble. Tiña o brasón dos López de Ulloa de Basadre, que percibes ali encima da porta da cociña tamén moi levemente, non? Non sei se vedes ali o brasón, non? Que ten os caldeiros e os roeles e a forma do escudo. Bueno, pois era dunha familia extendida da casa de Basadre, que vimos pasar agora moi preto de Basadre, os López de Basadre se chamaban. Entonces isto sería un segundón que casou e fundou aquí a súa casa. O que si sabemos é que don Luis López Ballesteros, era propietario desta casa en 1835. Pero él non naceu aquí, él nacera en Santiago, non? Que vivía en Santiago. E xa vos dixen que era ministro de Facenda de Isabel II, non? Bueno, pues vemos cafetería, comedor, salón, tamén podedes ir ao baño. Leva un panel sándwich deste que primeiro leva un aglomerado que termina cunha estela, logo leva un material illante, logo volve levar madeira, encima desa madeira leva a tela. Non leva un... Hola, que tal? Encima desa madeira leva un ondulín e logo leva a tela. Bueno, pues esta é a zona común, era a antiga cociña da casa, non? Vemos a palleira que está convertida en cafetería e vemos as cabalerizas que están convertidas en comedor. No sería primera vez. Fue la primera vez. No, María, que quero sacar a cascada, tal? Sí, xa sacar. Que acreditan, pois, a súa vinculación real, non? Ten 4, me parece, non? Como? Ten 4 escudos, sí. Ten 4 escudos con todos os apelidos das familias, do Bornoboa, do Sabalde, os casamentos que iban facendo que as casas nobres que as que emparentaba, non?
Actualmente o pazo está nun perfecto estado de conservación, pero necesita unha restauración, é dicir, non hai ningún elemento deteriorado. É dicir, como pazo está íntegro. Hai algún aditamento, pero non hai nada irrecuperable. Pero a familia pois, está a espera por cuestións de herencia de ter mellor a situación para acometer unha restauración, non? Porque a xente desta casa ten cartos para poñer en condición, non? Pero seguramente sería de uso privado. Nunca creo que dedicasen a turismo rural como, por exemplo, de Idián, non? E o título de conde de Borraxeiros, que levou no señor o Salgado desta casa, foi vendido, comprou no magistrado do Tribunal Supremo, que era don Antonio Taboada Roca, que, por certo, foi o que os seus descendentes, os que legaron agora o castelo de Pambre, os descendentes de Taboada Roca. Este era de Melide e era magistrado do Tribunal Supremo en Madrid. E el comprou o título, porque, aparte de ser magistrado, vestía moito, non? Son o conde de Borraxeiros, non? Bueno, o título levan os seus herdeiros. Sin embargo, pois, o castelo venderon. A pesar do título, teñen que vender as propiedades tamén. Bueno, venderon non, legaron. O castelo legou aos frades. Frades de Vigo. Exactamente, sí. E os frades de Vigo foi os que fixeron negocio ca Xunta. Exactamente, sí. Ou a Xunta con eles. Bueno, agora, cando pasemos no autobús, imos ver as outras caras do pazo. Ten un patio cuadrado interior, un corredor central, rodea perimetral do patio, non? Como un pequeno patio de armas. As plantas ten unha planta de sótano e primeira planta, non ten máis. Ten unha planta de semisótano porque está algo peraltado cara arriba, non? Ben vedes que hai unha pequena escalinata e xa se accede a única planta habitable. Na parte de abaixo eran cortes, bodegas e cousas por estilo. Men chégame, E caballería. Moi ben. Ainda que non fora conde de nada. Tiñan que pasar por diante do conde. E a que lle gustaba que daba pómore. E que facían? Iba para a rumeira, con auga, mollaban as mans e pintábanse. Para aparentar feas. Un día nai naceu aí arriba. Bueno, naceu en Cuba, pero mo a casa estaba lá arriba. No quinteiro, ali no chavo outra vez. Sí, o rego outra vez. Que ahora esa casa comprou no... Ben cerquiña daqui. Me chamo, creo que foi o Cabanelas. Repite, que o que tiña o conde de Borraxeiros? Que é eso? Explica que é eso. Que é eso? A chavea do povo que se casaba a primeira tiña de dormir con ele. Desde o ano 1985 isto goza da protección de ben interese cultural e agora a Xunta de Galicia máis a Diputación pois están invertindo en orden de 1.200.000 euros cada administración e a Diputación sumoulle tamén os 180.000 a compras e comprando as propiedades das particulares. Con que intención se está restaurando? Pois está restaurando con intención de facer museo, centro expositivo de las feiras. Querese facer tamén unha pousada de turismo, varios mesóns que funcionen como cafetería, restaurantes e mesóns, e despois que volva a feira ao seu interior todos os días 12 de cada mes, non? E que se fagan feiras monográficas tamén. Non hai en toda Galicia ningún recinto da extensión deste, e aquí quedan o 60% do que houve, aproximadamente. Ningún recinto, nin que teña a extensión, nin a diversidade de construcións. Temos pendellos, comedor, tendellos expositores, casetas almacén, unha capela e varias casas que eran vivendas e ao mesmo tempo a planta térrea compartían e dedicaban á feira, aos días de feira, non? Pensade que era un día ao mes, entón tamén hai que pensar no enorme esforzo en que se fixo en construir este recinto tan grande para dedicalo e utilizalo un só día ao mes, non? O resto do mes estaba en desuso, non? Non se podía nada con ele, e agora ainda menos. Aquí preténdese tamén recuperar estes chans que están moi peraltados, moi subidos. E a ver. Hola, Olga. Boas tardes. Bueno, tens que deixar que se acabe, se non está todo. Tedes que vir outro día, que non acabaron as obras. Non podes andar. Viñeron hoxe. Que cosa máis bonita, as maderas. Aquí andamos, sí. Pero viño mirando, sabes o que viño mirando agora? A casa do Artur. Que ben queda. As cousas, todas as cousas quedan no seu amaño. En condicións. Verdad? Pero bueno, é bonito que foise sumando a xente, porque... Home, ele non a quería preparar. Outra cousa que non vos dixen,
E é que ahora os particulares tamén se animan a restaurar o que non venderon, van restaurando eles tamén, non? Porque claro, ahora desmerece, lle sabe dos outros. Home, ti, mira ti, bueno, aquela que ten as ventanas ali para ali, miralo por dentro, queda un pouco ali, estou asombrado, porque está de maravilla. Porque cando é a feira medieval, pois abres aquela casa. Abre, sí. E este dicían que non a quería preparar. Mira, ahora se ven aí presines 20 veces. Claro. Esta muller díxome algo moi bonito, porque eu viña aquí facendo fotos moitas veces, porque levo fotografiado todo o proceso de restauración, e ela saía da misa e díxome, eu veño por aquí todos os días a sair da misa, veño a botar unha ollada porque me gusta, dixo, son os mellores tellados que hai en toda a Golada. Pois sí. Pois sí. Porque efectivamente estes tellados mira levan unha casa desas, unhos puntos e unhas vigas de castiñeiro impresionantes. Logo puxeronlle tarima de castiñeiro. Por encima da tarima leva un illante de porespán de alta densidade. Por encima deso leva a uralita e despois a tella. Non hai tellado toda a Golada como ese. No, pero xa non vayamos ao de dentro. Armadeiras. Solamente o visto de fora. O visto de fora tamén. Ti buscamos unha casa que esteña así como esa. Sí, é verdade. Nada. Pois Ademais, mira, esta xente ven pala da Coruña e ven ver isto. E se non tiveramos isto, non viñan ver nada. E nos imos á Coruña para ver a playa. Exactamente. Eu paso de Riazor. Terímola a poñer tamén. Morreu Cuiña, que senón xa a tiñamos. Bueno, Sala, hasta logo. Ay, coño, coño, si estaba pensando en cacharro, joder. Aí están os baños. Por este lado de mulleres e por o lado de atrás ten outra porta e está o baño de homes. Porque foi outra cousa, é dicir, aquí cando se abandonaron os pendellos era o baño por retrete público, viñan cagar, viñan mexar en calquer... Os pendellos teñen que ter o sitio onde mexaran de cagar. Pois un pendello novo uso, non? Claro. Novo uso. Para aí, ese, aí podedes mirar a través das reixas que teñen as portas. Non, este é a capela. Pero ese é un pendello comedor, podedes botar unha ollada porque xa ten. E aí tamén, mirad os pendellos comedores. Sí, que se ve. Sí, xa o forno, xa o forno. Pero que mira, de ser de ahora. Ahí está a capela. Porque mira, a xente compraba aí na plaza, compraba o pulpo, traía o pulpo, sentabas aí, e o señor de aquí vendía chopán, o viño, o café, os cachelos. Claro, por Entón eran os restaurantes que había, porque na Golada, cando naceu a feira, non había hostelería de ninguna clase. E a xente da feira necesitaba comer, que as feiras duraban da mañá, non? Sigue facendo eso, Claro. Cos bares de arriba sigue facendo ese sistema. E agora estes habilitaronse para ser restaurantes, comedores, ou que sexa, hai tres, 1, 2 e 3 restaurantes. Só se abren no verán. De momento ainda non se fixo o proceso de licitación porque ainda está en obras. A explicación do pendello capela ese. Ese explicamos, non, este era unha capela. A igrexa tamén monta o seu celderete en todos os lugares onde hai concentración humana. Pero monta con vocación, digamos, de perpetuidade, non algo provisional, así. Sí, pero bueno, dicimos a historia desta casa. Eso é para cobrar. Pedir limosnas. Según acababa a feira. No, cando acababa non. Todo hai que dicilo, houve unha corporación alá por 1977 que tuvo a feliz idea de tirar os pendellos que había nesta rúa, pendellos expositores que arrancaban de aquí, tiñan os seus tellados, os seus mostradores, e a rúa era máis estreita. Se non, aí hai que abrir unha rúa e facer casas por dentro. Cousas bellas non valen. Entón, don Xosé Figueira Valverde en Pontevedra botou as mans á cabeza e pero que fixeron eses desgraciados? Foi a primeira palabra sensata que se dixo neste país. Empezaron a mover os fíos desde a Dirección de Belas Artes, que era Antón, para declarar isto ben de interese cultural e que non viñera calquera alcaldillo a desgraciar este asunto, non? Outros viñeron sobre aquela desfeita, donde puxeron cemento, logo botaron asfalto, e despois puxeron esta pedra, e agora estamos pedindo que quiten todo, que volvan ao antigo, non? Ese señor chegou e viñeron, estaban dous arquitectos de patrimonio aquí, máis había outros 5, nunha mesa redonda que organizamos nós, que foi das primeiras cousas que fixemos. E ele dixo, eu quero arreglar a casa, pero quero levantala como do lado, porque este do lado levantouna sin permiso. Dixeronlle de patrimonio, quieto señor, como lle toca unha pedra para arriba, multa ao canto. En todo caso, pida usted que lle baixen a calle onde tiña que ir, non? Porque claro, mirad onde está a casa, onde está a calle. Claro. E dixo, restaura, pero deixala enterrada tamén. Claro. Este é o Arturo, que sabedes quen é teu pai, sabe quen é. O Arturo é o xenro de Licerio. Non está? Arturo, sí. A casa esa de Arturo. Pendellares de Licerio. Non. Sí.